un ano máis, a Bulla Máxica, colaborando ca mostra de encaixe de Camariñas. Queremos darte as gracias por contar con nós un ano máis. Estamos facendo aquí unha mariposa, a ver como sale. Aquí estamos retomando un vello traballo que estaba aquí esperando, pero bueno, gracias a estes días de confinamento, pois collémolo e retomamos a labor. Estou facendo un pañuelo aquí, gustaríame estar nunha xuntanza con todas as miñas compañeiras, pero neste tempo pois temos que estar na casa. Un saludo a todas as miñas compañeras do grupo e para toda esa xente pois estamos pasando bastante mal. Ojalá pois, se Dios quer, po ano que ven pois podamos disfrutar de esas xuntanzas e estar todas xuntas. Ola, chamome Pilar, son unha palilleira de Lugo e estos son parte dos meus traballos. Ánimo, palilleiras, un biquiño para todas e todos.